Boas noites. Por que estou aquí hoxe? Eu non estou aquí por ninguna orde ou mandato. Estou aquí por un designio do destino. É fácil diferenciar orde de destino. Se tivésemos que expresar mímicamente orde, chegaría este sexto. Pero para expresarmos destino, fai falta unha expresión corporal desgarrada, expresionista. ¡Destino! Pois ben, o destino do destino que me chega desde a nave nodriza é esta noite aquí neste escenario diante de vos escenificar un diálogo figurado, unha conversa actualizadora con algún personaxe da traxedia grega. Traxedia grega. Sinceridade. Non teño puta idea da traxedia grega. É certo que estudei grego e latín. Fui un alumno de letras, pero naquel sistema pedagóxico decadente dos 70, o concepto do grego e o latín como linguas mortas era tan radical, o de mortas, que en realidad era realmente un concepto funerario. Es decir, consideraban que de tan mortas que estaban esas linguas, o que tiñamos que aprender era sermos forenses, a practicar unha autopsia nesas linguas presuntamente mortas, pero que son as matemáticas das linguas actuais. Con ese precedente, se iso ocurría ca técnica lingüística, co léxico, coas declinacións, cos verbos, nin pensar en revisar nada que fose puramente cultura de Grecia e de Roma, e moitísimo menos estudar literatura latina ou literatura grega. Iso sí, eu estudei a Rosalía de Castro. Estudei a Rosalía de Castro con paixón. Teño a Rosalía de Castro moi dentro, moi interiorizada. É unha figura fundamental para min. Ela e a súa feminidade. Ela e a súa poesía. Hai tres expertos, o historiador Carballo Calero, o psiquiatra Rolf Carballo, a crítica literaria e poeta Marina Mayoral, que coinciden en falar do concepto de complexo de Polícrates, para explicar a tristura, a melancolía que parece latexar detrás dos versos e da literatura en xeral de Rosalía de Castro, mesmo da súa vida. Complexo de Polícrates. A partir de aí non é difícil entender que se dispare un proceso deductivo. Sin sabermos nada previamente de Complexo de Polícrates, un que ten un mundo, é fácil que asocie con eso de Complexo de Edipo. Falase máis do Complexo de Edipo. Complexo de Edipo, como todas sabemos, definiu no Freud como esa atracción fatal, enfermiza, pola nai. No caso de Edipo era unha atracción pola súa nai Iocasta. E resulta que Edipo e Iocasta deran en casar sin saberen que eran nai e fillo. Este conflito é realmente trágico. Isto foi a inspiración que non poido evitar Sófocles para escribir un dos monumentos da literatura teatral universal, o Edipo Rei. Complexo de Polícrates. Bueno, xa a comparación con Edipo xa me abría portas. Edipo é fácil saber que é un personaxe mitolóxico. É fácil saber que, efectivamente, acabo de dicilo, Edipo inspirou unha traxedia de Sófocles.
E todos sabemos que Edipo foi a base para que Freud definira o complexo de Edipo. Por lo tanto, a investigación era ben fácil. Abrir un camiño, por lo cual, ver si Polícrates era un personaje mitológico. Sabíamos xa que efectivamente era un inspirador dun complexo, o complexo de Polícrates, logo falaremos del, e faltaba tamén saber si era inspirador de alguna grande tragedia grega. Esa era a forma de cumplir eu con ese designio do meu destino e que me chegaba desa nave nodriza. Perdón, antes de continuar debo advertirvos a miña boa, Lola, que era de Valladolid. Na casa, cando falábamos de calquera cousa, física nuclear. Nos na casa éramos moi de falar de física nuclear. Tamén podíamos falar de cousas máis banais, como se a tortilla era mellor con cebola ou sin cebola. Pero en todo caso, a miña boa sempre se amallaba para rematar, para clausurar todas as conversas e pequenos debates domésticos que a expresión de "y la zanahoria", que é moi buena para a vista. Eu creo que o meu ADN lingüístico quedou infectado por ese latiguillo que tiña a miña boa e eu tamén estou condenado a utilizar esa expresión recurrente pero inoportuna de "y la zanahoria", que é moi buena para a vista. Da igual do que me toque falar e do punto no que estea o meu discurso, e se me pode infiltrar iso de "y la zanahoria", que é moi buena para a vista. Digo isto pedindo desculpas, porque é ben fácil, hoxe para min, compartimos todos que isto é unha situación para min que ten unha certa solemnidade, síntome moi concernido polo que temos que facer aquí esta noite. Por lo tanto, disculpade si en algún momento esa zanahoria aparece por algún lado. Por lo tanto, en lo que estábamos, mito de Polícrates. Igual que hay un mito de Edipo, habría que ver na mitoloxía grega, Polícrates, o nome de Polícrates xa soa grego. Si o tal mito de Polícrates era tal, si existía. Botei man de manuais, de monografía, de mitoloxía grega, en casi todas aparecía efectivamente un mito de Polícrates, en algunhas con maior, en outras con menor extensión. E finalmente, como sempre, eu me inclinei polo que para min é a garantía, a esencia do coñecemento, a Enciclopedia Británica para Adultos. E vou repetir casi literalmente o que di a Enciclopedia Británica para Adultos sobre o mito de Polícrates. Mito de Polícrates. Polícrates era un tirano. Era o rei da illa grega de Samos. Co paso do tempo, acumulaba máis e máis riquezas. Por iso, volveuse un tanto orgulloso, chulo. Os seus cidadáns tiñan que cada día acudir a máis e máis guerras, a máis batallas, e tamén estaban condenados a pagar máis e máis impostos. Isto era polo século VI antes de Cristo. Un día, Polícrates tiña unha certa relación co rei de Egipto. E o rei de Egipto sentiuse concernido en transmitirlle un consello a Polícrates. Dixolle: "Polícrates, si queres manter a tua racha triunfal, esa racha que te debe prestar unha felicidade inmensa, para garantir de que iso non acabe nunca, debes facer algo, ben fácil, e é desprenderte de algo que teña valor para ti." Polícrates tomou isto en serio, pensou: o palacio era o símbolo do seu poder, da súa autoridade, do seu prestixio en toda Grecia. A parte que xa sabemos que os ricos, a máis de ricos, son cutres, sacaños, se cadar por iso son ricos, non? Entón, Polícrates
fai derivar o seu pensamento, ten un patrimonio inmenso, e lembra que entre o seu patrimonio está unha alfaia, unha moi pequena alfaia, que ten certo valor económico. É un anel, un pequeno anel. Un anel que efectivamente ten valor económico, pero para él non ten ni siquiera ningún valor sentimental como habitualmente teñen ese tipo de cousas. Decidiuse Polícrates por utilizar o anel como fórmula, como conxuro, digamos, para blindar a súa trayectoria triunfal. Polícrates colle o anel e bota ao mar. Pasa algún tempo, non demasiado, e un pescador de Samos, un cidadán de Samos que era pescador, deu en pescar un peixe enorme, extraordinario. O súbdito, por ese carácter servil, por ese carácter servil, como se diría ademais? Bueno, o que teñen os escravos, o que vai incluído na palabra súbdito. Pensou que aquelo non podía él quedar con iso, con ese peixe tan enorme. Él debía, pues, darlle ao seu rei, facerlle un agasallo ao seu rei. Efectivamente, aquel sencillo pescador decide facerlle ese agasallo ao seu rei e entregalle o peixe, que era un peixe glorioso. Polícrates recibe o peixe sin maior ni menor agradecemento. Recibe o peixe, efectivamente era un peixe fermoso, grande, carnoso. Manda o cociñar. Cando xa está cociñado, disponse a comer naquel peixe. Axiña, Edipo nota, perdón, o rei de Egipto nota, tampouco, Polícrates nota. Estou bebido, É a zanahoria, que é moi guapa vista. Polícrates nota que aquilo era moi duro, que o mastigar, que se lle pon moi duro, e mesmo chega a romper un dente, dada a enerxía con que ele tiña que meter trabadas naquel cacho de carne de peixe. Xa digo, rompe un dente, pero para espanto de Polícrates, Polícrates descubre que no estómago daquel peixe, ali estaba o anel que ele botara ao mar e que era a garantía de que a súa racha triunfal nunca ia acabar. Por extraordinario que parece, o pouco tempo, Polícrates comeza a perder batallas, a perder guerras. Os seus cidadáns comezan cada día a pagar menos e menos impostos. Polícrates coñece o fracaso. Acabouse o triunfo, o éxito, a felicidade. Coñece o fracaso, a frustración. Que é o que aprendemos, podemos derivar deste mito, ben simple, que a felicidade non é infinita. Pode acabar en calquera momento e por calquera razón. Iso é no que consiste o conto, o mito, a narración de Polícrates. Sobre esa narración, as ciencias da mente define o complexo de Polícrates. Volvo outra vez a Enciclopedia Británica. Complexo de Polícrates, con trastorno psíquico que provoca a infelicidade nunha persoa cando está a punto de lograr e conseguir as súas máximas aspiracións, os seus máximos logros. Mesmo cando xa está disfrutando deses logros, non dá disfrutados deles. Estando nunha racha de triunfo absoluto, nin se decata nin disfruta dese triunfo, desa felicidade que teñen, sobre todo, os que son poderosos. Por iso, a psicología e a psiquiatría fan unha pequena distinción entre a chamada felicidade ignorada, aquela persoa que por este trastorno nin identifica os estados felices, da felicidade infeliz, posiblemente a que lle atinxen a Rosalía os especialistas citados. Felicidade infeliz é que nin disfrutas da felicidade porque só pensas e percibes que este estado de felicidade se pode interrumpir en calquera momento, e repentinamente. Mito complexo de Polícrates.
Xa sabemos dúas cousas. Que nos queda por saber? Sabemos que Polícrates é un personaxe mitolóxico, como Edipo. Sabemos que inspira a definición dun complexo. Pero non sabemos si como Edipo é inspirador dunha tragedia tan trascendental como Edipo de Sófocles. Busco e rebusco en manuais, en monografías de literatura, incluso na miña totémica enciclopedia británica, e non dou atopado nada. Non hai ningún testemunho literario, nin ninguna historia, nin tragedia, nin drama satírico no que apareza Polícrates siquera de personaxe secundario. Isto nos plantea un problema de trazabilidade. Quero dicir, por que en Edipo hai esa liña histórico-literaria que vai da mitoloxía á literatura e dai á psiquiatría? Por que en Polícrates temos só a mitoloxía e directamente pasamos ao complexo que definen a psiquiatría e a psicoloxía, pero non temos ningún testemunho literario? Este é un problema de trazabilidade que agora veremos gráficamente e supoño que dunha forma máis directa. Pero eu creo que non fai falta que eu exalte o vosso patriotismo para compartirmos que é unha atrase. O sea, é unha atrase que Rosalía de Castro, a máxima poeta de Galicia, a que protagonizou o resurdimento literario, cultural e político de Galicia. Rosalía de Castro, que de alguna forma é como a nai de todos os galegos. Eu non sei se sabedes que a principios do século XX, finais do XIX, Rosalía de Castro, igual que Curros Enríquez, eran verdadeiros bestsellers. Estaban en todas as casas, por humildes que foran estas casas. Cantares gallegos, por exemplo, Follas Novas tamén. Se ademais disto, todos entendemos que de alguna forma Rosalía resume a alma nacional da xente de Galicia. Así que todos e todas temos algo de Rosalía dentro. Esa atrase é dupla, é unha atrase contra Rosalía e unha atrase contra o povo galego. Aparte diso, xa me diredes. Non, xa, eu coñezo moitísima xente que temos complexo de Polícrates. Eu teño complexo de Polícrates. Somos amargados, sempre andamos para aí, non estou feliz, non sei que me falta, non, estou, espera, non vais a ir, fatal. Pero vos coñecedes xente que ande por aí co chamado complexo de Edipo? Quero follar ca miña nai. É unha verdadeira guarrada. Bueno, chegado a este punto, calquera conferenciante que se prece, que teña unha dignidade de si mesmo, debe sacar e mostrar un PowerPoint. E eu teño o meu PowerPoint. Teño. Por favor, adiante co PowerPoint. ¿Qué pasa? Error. Siempre, o sea, yo llevo ducias, centenares de conferencias, de seminarios, de congresos, de mestrados, y nunca tecnología, y sobre todo PowerPoint, funcionan cuando tienen que funcionar. Parece una avería cósmica. Tanto Bill Gates, y al final es una chapuza. Unha chapuza. Nunca funcionan cando teñen que funcionar. Creo que todos compartimos esta experiencia. Pero bueno, temos que sair adiante. E de todas formas, aquí debo lembrar que en Suiza, nos 90, existía un partido político. Isto é verdade, non é unha sátira que me invente. Nos 90 existía un partido político que se chamaba Partido Anti-PowerPoint. Partido anti-PP. Tiña un único principio. Ese único principio era a desaparición do PowerPoint da sociedade occidental. Canto máis felices e canto máis creativos seríamos os occidentais e as occidentais sin ese tempo perdido en PowerPoints que nunca funcionan, que nunca están como deben de estar, que ademais cando funcionan ao final
non deixan de ser unha tautoloxía, algo que xa está dicindo verbalmente o conferenciante, e a conferenciante xo poñen nunha pantalla. Bueno, eu tamén. Lévase o PowerPoint. Bueno, temos que sair desto, serenidade. Vamos darlle unha oportunidade. Bueno, hoxe sería do partido ese. Pero vamos lle dar unha oportunidade ao PowerPoint. E o Casta, puta. E o Casta, puta. E o Casta, puta. Eita. O sea, agora funciona. Pero resulta que a tecnoloxía, o sea, esta puta tecnoloxía, ten un virus informático que ademais é machista. O sea, hasta no incesto é machismo. O sea, incesto entre o Casta e Edipo e a puta ela. Virus ben jodido. E aparte ten o que se chama síndrome de Tourette, que esa cosa de decir cosas escatolóxicas en calquera momento. Por eso, ao lado de eso, pues, o que eu diga, e la zanahoria, que é moi buena para a vista, pues, normal. Bueno, aquí temos gráficamente o que antes vos decía de forma insistente e verbalmente e tautolóxicamente eu tamén vou facer isto. Edipo, personaxe mitolóxico, Edipo inspirador de Freud para que defina o complexo de Edipo, e Edipo, por suposto, inspirador e protagonista absoluto da traxedia de Sófocles, Edipo Rei. Na liña de abaixo temos Polícrates, o noso Polícrates, personaxe mitolóxico, aquel que perdeu o anel, que devolveu o anel que botara ao mar e que coñeceu o fracaso. Temos como a partir dese mito, ese conto, esa narración, se define o complexo de Polícrates, pero no medio temos un baleiro. E un baleiro, este é o problema, este é o problema de trazabilidade o que eu me refería e que atinxe a toda a xente de Galicia. Por que o complexo de Polícrates, que é fundamental para entendermos a Rosalía de Castro, a nosa poeta nacional, e de alguna forma entender a alma nacional de todos os galegos, por que non mereceu siquera, xa non digo unha traxedia. Hai un diálogo de Platón en que Sócrates aparece dicindolle a Platón, home, lembrame que pareceme mal, non sei como diría, pareceme mal que nin siquera Esopo das fábulas non lle teña feito unha fábula a isto de Polícrates, porque ven que paga a pena. Ni unha triste fábula. Isto é unha traxe, como vos dicía, unha traxe dupla contra Rosalía e contra o pobo galego. Non fan falta grandes discursos académicos nin grandes coñecementos científicos para compartir que o complexo de Polícrates está cromosomáticamente na idiosincrasia da xente de Galicia. E non é iso de ah, que riquiños galegos. Depende, depende. Siempre dicen depende. Nunca ni sí ni non, depende. Riquiño, riquiño, riquiña, su puta madre. Os galegos non somos nin riquiños nin deixamos de ser. Somos sabios. Somos sabios. Decimos depende. Por que decimos depende? Porque depende a sabiduría absoluta e preventiva. Depende quere decir que non hai nada que sexa unha verdade definitiva ni unha mentira completa. Depende, quere decir, que hai matices entre o branco e o negro. Iso é a sabiduría que temos a xente de Galicia e que significa e manifesta que somos profundamente antidogmáticos. Na que pode aparecer o contrario. Pois esa melancolía sabia dos galegos que nos leva a decir tanto depende para escarnio e mofa da xente de fora, aparece incluso reflexada na nosa fala popular. Vamos coller algunhas frases da linguaxe común en Galicia e veremos o que aparece. Aparece depende, creo que quedou claro que eu penso que depende. Temos o de por onde se vai. Isto é unha situación. Vamos creo que todos coñecedes. Forasteiro ou forasteira que chegan a Galicia en coche, van pola estrada. De repente lembran que non saben ben como se vai a tal sitio que eles van. Ven, alguén anda camiñando pola cuneta, paran. Mire, por favor, xente moi educada, Mire, por favor, por onde se vai a tal sitio? Resposta automática da xente de Galicia.
E logo vostede de onde ven? Eso é o que hai que decir. Non é que sexamos parvos. Non é que non teñamos un atlas na cabeza para saber como se vai o sitio. É que somos sabios. Hai que indagar. Podemos estar mandando unha praga, un apocalipse a ese tal sitio onde vai esa xente. Hai que saber algo deles. Non sei onde ven. Que ven sendo? Non é chegar a encher, vamos. Máis frases. Bueno, esta ten que ver ca meteoroloxía. Nunca choveu que non escampara. Parece unha grande verdade. Din da xente de Galicia que pensamos ao revés. Pues claro, pensamos ao revés. É dicir, a proba do algodón de que unha máxima é certa e se comprobas que a orde de factores altera ou non altera o produto. E aquí o altera, porque ti dís nunca escampou que logo non chovera, é o mesmo. Que quere dicir? Se identificamos chover que hai infelicidade e que escampe que a felicidade, polo menos estamos nun ciclo vicioso, nun ciclo diabólico de felicidade, infelicidade. E iso é do que advertimos, nos. Máis frases, por favor. Tamén a puta meteoroloxía. Ya que gastamos tempo en falar do tempo, e hasta do PowerPoint. Despois da tempestade ven a calma. Parece sabio isto, sí. Mas a xente cando diz, despois da tempestade ven a calma, digo, fue la tempestad, ven a calma. Tranqui. Antes da calma, sempre hai unha tempestade. Despois da calma, volve a haber tempestade. O mesmo pensamento revirado revela a infamia que se está a manifestar con esta máxima. Temos outra, esta é definitiva. Esta, díxome outro día un taxista, que lamento moito que non este aquí hoxe. Os problemas veñen sós. Os problemas veñen sós. Se cadra xa están. Se cadra somos submarinistas nun océano de problemas. Non é que veñan sós, é que xa están. E non hai outra cousa máis que problemas. Non paga a pena caer baixo ese estado estúpido de felicidade. Os problemas veñen sós. Creo que non temos ninguna máis. Sí, xa metemos outra. Esta non é só dos galegos, é universal. Non hai mal que 100 anos dure. Pon ao revés. Non hai ben que 100 anos dure. Ahí está. Detrás da presunta sabiduría de todos estes listos, o que hai é unha verdadeira bazofia. Ben, isto é o que se representa na fala da nosa xente no país. Vamos ver como hai o equivalente na poesía de Rosalía de Castro. Por favor, temos unha estrofa, todas as estrofas que vou quitar aquí, vou comentar aquí, están extraídas de Follas Novas. Que pasa ao redor de mí? Que me pasa que eu non sei? Teño medo dunha cousa que vive que non se ve. Teño medo a desgracia traidora que ven e que nunca se sabe onde ven. Mais claro, nin que Rosalía fora taxista. Medo a desgracia traidora, que ven e nunca se sabe onde ven. Máis versos de Rosalía, por favor. Aventura e traidora, isto é clarísimo. Tembra que hai algún imensa dicha neste mundo te sorprenda glorias aquí sobrehumanas, traen desventuras supremas. Glorias aquí sobrehumanas traen desventuras supremas. A felicidade ven e antesala da desgracia, da tristeza, da amargura. É verdade. Digo, eu que teño complexo de Polícrates, pero pouco. Mãe Rosalía, por favor. Aquela risa sin fin, aquel brincar sin dolor, aquela louca alegría, porque acabou, coño, como o triunfo e o éxito de Polícrates, porque acabou, veu de volta o anel o día que menos pensaba e alá foi. Bueno, agora vamos, isto é
Eu creo que é unha das glorias máximas da poesía universal. Digo en serio, negra sombra. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombra, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mozo. Negra sombra. Os problemas veñen sós. Son esa negra sombra. Andamos, somos como fantasmas. Andamos as palpadelas no medio desa escuridade ignorante. Os problemas veñen sós. A negra sombra. Vivimos nunha negra sombra. A negra sombra é o cosmo. Creo que estaba revista toda a Rosalía, creo que sí. Bueno, creo que queda demostrada a comunión entre a idiosincrasia da xente de Galicia e a poesía de Rosalía. Creo que non vos enganei con estes exemplos aquí postos. Ben, polo tanto, repito, estamos diante dunha atraso histórica. Pero atención, a xente de Galicia non somos negativos, somos xente positiva, somos propositivos, buscamos solucións, non nos cruzamos de brazos. Hai solucións. A mí a única solución que se me ocorre para acabar e rematar con esta atraso histórica é a aparición dun texto inédito, aparición o que fagamos aparecer, que agora todo se pode facer. Un texto inédito de Rosalía de Castro que sexe unha tragedia sobre Polícrates. Non sei? Estou no vendo. Rosalía, patrimonio da humanidade, padrón cheo de xaponeses. Estou vendo a portada da revista Time. Rosalía, person of the year. Rosalía, personaxe do ano. Ese marketing cultural que nos ia traer esa aparición dun texto inédito, aparición, eu non digo que exista, que non existe, digo que aparece. As cousas aparecen, igual que o PowerPoint desaparece, pois as cousas aparecen. Ben, pois, temos solucións. E para iso, temos que acudir os expertos. Cando unha cousa non foi constatada, non foi testada ca realidade, é dicir, cando estamos nunha pura fase sentimental, perdón, experimental, é cando debemos confrontala con quen? Pois cos expertos e as expertas. Os expertos e as expertas non é que o saiban todo, pero teñen a versatilidade da predicción, saben predicir o que pode ocurrir e non pode ocurrir. Hoxe teño meus expertos comigo. Imos falar co primeiro. O primeiro é un tipo, un home, neste caso, que é de todo no teatro en Galicia. É un magnífico director de escena, magnífico dramaturgo, un magnífico actor e, sobre todo, un magnífico contador de historias. E alguén que está convencido, como a moitos, de que o teatro é a arte das artes. Estou falando de Quico Cadaval. Quico Cadaval, es ti, estás aí? Conectamos, es ti? C'est moi. Hola a todos. C'est moi. Políglota e todo, Quico Cadaval. Vamos a ver, Quico, explícanos como funciona a traslación das personaxes mitolóxicas ao teatro. Como un personaxe mitolóxico se volve protagonista dunha traxedia grega? Os deuses son instrumentos na traxedia, pero quen padece a traxedia son seres humanos, extraordinarios, como Edipo, pero son tipos como a ti e máis como a min. Sempre o pensei, o sea, non hai maior... O primeiro manual de autoaxuda que hubo foi a mitoloxía. Aparte, a mitoloxía que é unha revisión politista, ten unha, é dicir, intelectualmente complexa. Se tires ateo, son ateo de Zeus, pero non de Poseidón. De Ceres son máis agnóstico que tal. É complexo, ser ateo, e moito máis nunha religión politista. Quico, como identificas a pegada da síndrome de Polícrates en Rosalía de Castro?
Eu vexo unha certa diferencia, porque Polícrates era un triunfador, era un tío que tiña a maioría absoluta, como tipo Putin, non? Que o tío sempre gaña as eleccións. E Rosalía de Castro non estaba nunha posición de destaque, tiña pouco de onde caer abaixo. Os grandes personaxes tráxicos chegan a unha altura, desde esa altura, pois, hai tópicos, por exemplo, deportivos no boxeo, non? Hai eso, máis dura será a caída, ti chegas moi alto, moi alto. Eu creo que a Rosalía nunca lle pasou eso. Está que a mirada actual, Kiko, como conectaría ese relato da Rosalía con o complexo de Polícrates que a historia do povo galego? Pois xa daquela, É unha cousa increíble. Se cadra aínda ninguén destacou que Polícrates aínda ten outra cousa de galego, aparte de estar influído por Rosalía de Castro, que era de Samos, non? Entón, Samos procede da colonización galega na antiga Grecia, así como o Monte Pindo, que tamén viña de aquí, por non ir ao cruceiro de Io, que tamén ten a súa illa representativa no Mar Exeo. Eu penso que sí, que Polícrates era alguén que merecía unha traxedia, ou polo menos, como dixen antes, un drama satírico. Sorprendente, Kiko Cadaval. Primeiro esa posición Rosalía Putin, interesante. E sorprendente esta revelación de la colonización galega de la Grecia clásica. Abonda, por favor, nesa relación con Galicia. Eso pasoulle ao abade de Caveiro e ao obispo de Dume, o mítico San Martiño de Dume, que eles un día foron soberbios, ofenderon a Deus e dixeron, a carallo, agora vaise vengar, non merezo o anel episcopal, ou non merezo o anel abacial, é un non merezo esta honra que teño no dedo e tiro-a. E logo, bueno, a historia continúa con que algún día veñenlle pagar o décimo os pobres pescadores que lle entregaban os mellores peixes ao convento ou ao obispo, e aí aparece o anel de novo. Bueno, Kiko, vamos directamente. Que podería supoñer a aparición agora dun texto de Rosalía, unha traxedia sobre Polícrates? Pensemos en versos tipo Airiños, airiños, aires, aires do Mar Exeo. Eu penso que en calquera momento vai a aparecer ese texto, non? Porque está aí latexando, hai unha necesidade histórica e somos unha cultura onde o ben trovato sempre foi preferible ao vero. E eu creo que hai moitos versos dos que se coñecen de Rosalía, dos que non están perdidos, porque Rosalía parece ser a Sófocles neso, que ten moitísima obra perdida, e que en algún momento vai a aparecer esa traxedia de Samos, non? Vai a aparecer, que sei eu, alguén dicindo Padrón, Lesbos, Santa María, Lestrove. Kiko, dá impresión, falando de mitoloxía, falando da historia do teatro grego, dá impresión que foi produto dunha brainstorming, dunha tormenta de ideas nun congreso de psiquiatras argentinos, non? Bueno, a verdade é que ás veces parece unha contradición ou unha ironía, polo menos que os que están renovando o coñecemento humano, segundo ele, os da teoría psicoanalítica, que non inventen nada novo, que teñan que ir a traxedia grega, ou senón, como estás ti dicindo, pois igual a inventaron eles e antes non había a traxedia grega. Pero a mí pareceme que é un pouco como a cultura actual posmoderna, non? Son posmodernos e ti vas por aí e ves máquina Hamlet, material Medea, estamos facendo algo sobre o paraíso de Dante. A modernidade é iso. Sabio Cadaval. Moitas gracias, Kiko. En Galicia, neste momento, hai poucas coincidencias, pero hai unha unanimidade en que a poesía galega actual está vivindo unha idade de ouro.
Si decimos con precisión, deberíamos decir, a poesía femenina actual galega está verdad, viviendo unha verdadeira idade de ouro. Son moitas, parecen como se si fosen reencarnacións de Rosalía de Castro. Son moitas as mulleres poetas, son moitas boas, eu amo a todas, leo-as a todas, recomendo a todas. Pero calquera podería ser o, digo, esa Rosalía actual. Eu, se tivese que escoller, teño a miña candidata. Teño unha, que non se sintan ofendidas as demais, teño unha que se chama Chus Pato. Chus Pato, estás aí? Estou, Antón. Moitas gracias, Chus, nunca fallas, nunca fallas. Mázar, como valoras a relación do complexo de Polícrates con Rosalía de Castro? Ai, pois mira, Antón, que sei eu, a pregunta é unha pregunta fascinante, realmente, e dá moito para pensar. Sí, eu coñezo un pouco as teses de Roz Carballo e tamén o que escribe Marina Mayoral ao respecto, pero teño varios problemas ao respecto desta cuestión, porque, claro, unha cousa son os textos, é dicir, os poemas que escribe Rosalía, e outra cousa é ela. E, claro, eu o que penso é, como podemos saber se Rosalía se consideraba unha autora, unha poeta de éxito? Porque para padecer o complexo este, hai que saber se Rosalía realmente pensaba de sí mesma que era unha poeta de éxito. Non o sabemos. Bueno, directamente, esa posible influencia do complexo de Polícrates está ou non está na obra ou na vida de Rosalía de Castro? A mí, na verdade, é que me importa moi pouco a como se sentía Rosalía. A mí de Rosalía o único que me interesa é o que escribiu. En ese sentido, son unha persona moi pouco mitómana. E Rosalía, pois, se sentiría ben, se sentiría mal, non teño nin idea. Francamente, non me interesa. Supoño que sería a ratos, como todo o mundo, feliz, e a ratos con moitos pesares. En todo caso, a mí o que máis me interesa do que sabemos de Rosalía é a súa vinculación co que foi a Revolución Gloriosa do 68 e con esa xeración de demócratas en todo o Estado español que levou adiante esa revolución, a súa relación con o socialismo utópico e con outras correntes, xa non liberais, senón democráticas. Gústame pensar en Rosalía como unha muller, como unha pensadora, como unha persona que soubo vincularse co mellor da súa xeración e con eses ideais democráticos que levaron a Primeira República. Ah, gracias, Chus Pato, gracias. Vas polo carreiro que a mí me interesa. Podes establecer unha fonte entre o complexo de Polícrates e Rosalía que a antropoloxía, a idiosincrasia da xente de Galicia? Aí, pois, volvemos á fascinación, non? Que podería eu dicirche deso? Estou lembrando como Marina Mayoral di que o complexo de Polícrates de Rosalía, e en consecuencia do povo galego, é minguado porque la trema ante a desgracia, mentras que Platón e Sócrates, estou citando textualmente, reflexionan. E, por tanto, fanlle frente de unha forma diferente á dificultade suposta. Pero é fantástico que dís. Directamente, que importancia lle das, ou teria a aparición dun texto inédito de Rosalía que fose unha traxedia sobre Polícrates? Daríalle todo o valor do mundo. Sobre todo, pensando en que atoparíamos por fin a unha traxedia escrita por Rosalía, que sempre quiso ser actriz. Importante, información. Chus, primeiro comparou a incluía a Rosalía como seguidora do socialismo utópico. Agora sabemos, e efectivamente foi así, que amaba o teatro, que quería ser actriz. Vamos, máis directamente, Chus, escribirías ti esa obra? Pois verás, Antón, eu recordo que en Metalá non afrontei tal escrita. Sinceramente, montei un hospicio para poetas, bueno, a escritura. Hai un poema en Metalá no que os personaxes de Rosalía
La hija del mar y o seu compañeiro montan en Luisiana un hospicio para poetas orfos. Dado que os poetas a maioría somos orfos, pois todos estaríamos nese hospicio. Eu creo que entre esa xente, en ese hospicio vai aparecer esta traxedia da que falas. É moi posible. Pero directamente, Chus, daste conta que vale, escribirías, está medio escrita xa, esa traxedia, imitando... Firmaría Rosalía. Claro. Firmaría Rosalía, non firmarías ti. Sin dúbida. Moitísimas grazas, Chus. Moitas gracias a ti, Antón. Bueno, levamos dous expertos consultados, todo o mundo parece seguirnos, todo o mundo parece estar de acordo connosco. Ben, agora chegamos a un momento, pasa sempre na vida actual, hai un momento que hai alguén que dice, hai que ir ás institucións, jódete. Entón, hai que ir ás institucións, cal sería a institución neste momento máis representativa de Rosalía de Castro en Galicia? Eu creo que, sin dúbida, sería a Fundación Rosalía de Castro. A Fundación Rosalía de Castro, que desde a Casa da Matanza, en Padrón, onde viviu Rosalía moitísimos anos, fai un labor increíble de difusión, de actualización, de, bueno, incluso un traballo internacional importante de promoción de Rosalía de Castro. Ben, vou falar co presidente, pero me acabo de dar conta de unha cosa. Non lle podo decir, son rápido, non lle podo decir que, eso, que a obra esa que vai aparecer, que escribía Chus Pato, porque é patrona da Fundación, que poden ter un libro. Vou decir que sería por inteligencia artificial, que queda máis cool. O presidente da Fundación é un filólogo excelente, un magnífico poeta, Anxo Angueira. Anxo Angueira, estás aí, estás, Anxo? Sí, Antón, aquí estou. Moitas gracias, Anxo, por acudir a nosa cita. Como consideras, que transcendencia lle das ti o complexo de Polícrates en Rosalía de Castro? Eu penso que é bastante relativa, porque, en xeral, Rosalía explicouse de un modo, ás veces, patolóxico. A súa biografía é unha especie de patobiografía, explicar a súa obra a partir das súas desgrazas, das súas enfermidades, etc. etc. Eu creo que non ten absoluto ningún sentido. En concreto, ademais, o complexo de Polícrates, do que xa falou Freud, porque falou, non lle chamou así, pero falou dos que fracasan ao triunfaren. Non? Eu creo que na súa obra está aludido, pero nun contexto no que se fala sobre todo da desgraza en xeral, e a desgraza política e social dun tempo que Rosalía observaba con profundo pesimismo, como era o tempo da restauración. Ela fala de desgraza, pero tamén fala de dor e de soidade. O complexo de Polícrates, en todo caso, é unha cousa moi puntual que, vamos, a súa vida, para nada, penso que hai que asocialo. Negra sombra. Non, a negra sombra para nada. Eses outros versos tampouco. Hai outros nos que fala de que tenlle medo a esa felicidade que che ven de repente, porque vai sempre asociada a desgracia. Hai algúns dous ou tres poemas nos que sí, pero a negra sombra en absoluto ten que ver o complexo de Polícrates e nada deso. É unha reflexión das máis profundas que coñezo sobre o eu. E os dramas e os abismos que hai dentro do propio eu. Esa negra sombra ten que ver co asalto moderno a unha nova concepción do eu, non? Ben, jodido, o presidente este non se me está dando a razón, pero vamos a ver, que pensarías ti, por suposto, a fundación que presides, se agora aparecese un texto inédito de Rosalía de Castro que sexe unha traxedia sobre Polícrates elaborado por inteligencia artificial? Parece unha parvada, pero nunca escoitar nada parecido, a verdad, Antón. Extrañame que pensas, e máis, que pode axudar a fundación nunha atrapallada destas, non sei. Bueno, podemos axudar nunha cousa, eso sí, en vez de metelle Samos ou nosos Samos, o sea, Rosalía, Polícrates, nos amos
do río Sarria, en las riberas, en las orillas del Sarria, que sé. Una parvada, Antón, parece mentira. En las orillas del Eje. Bueno, vemos que tens una total oposición. La tecnología más de vanguardia xa está Rosalía de Castro, xa está. Porque é contemporánea, do noso tempo, tan de vanguardia como a ti, que é un verdadeiro vanguardia. Rosalía está a tua beira, Antón, é dicir, non fai falta que a fagas pasar pola inteligencia artificial e outras parvadas dese tipo. Penso, pois, que non se abriría a Fundación a avalar este achado, non? Esta casa, ademais, está aberta, pero non aberta a cuestións, eu creo que Antón, perdóname con todos os meus respetos, pero... Llevamos de puta madre, pero... Púsome mal, o sea, non me encontro ben. Tienes que ir un momento. Bueno, eu esta mañán estaba feliz, ¿no? Pensando que vine aquí, que ia triunfar, falando todo isto e tal, pero claro, non fai máis. Chega con ver as vosas caras, desánimo, aburrimento. Claro, eu son máis galego que Dios. Ahora, tiene un trastorno políquetes transitorio. Entonces, incluso diapositiva, ¿eh? Entonces, porque a veces me da como que no las pastillas, ¿no? Mire, mire. Claro, ya, ahora, tengo un problema de salud mental. Claro, si voy a sanidad pública, pues pueden pasar bien 6-7 meses para que me den una cita. Si voy a privada, cita de contado, que hay que pagar. E botas, ¿qué me poden? Cobrache o valor de 6-7 botellas de aceite. ¡Fora! ¡Fora! Non quero ninguén aquí cebándose no morbo dun tipo con problemas de saúde mental. ¡Fora! ¡Todos fora! ¡Desaloxando! ¡Veña! ¡Vamos! Y la zanahoria, que es muy buena para la vista. Veña, desalojando conmigo, que triunfe en algo, por lo menos llevamos por los regueiros que ten que ir. A miña boa también decía miña boa, vinde conmigo. Vinde. Viajeros al tren y gallegos también. Vinde, tengo un problema de salud mental. No siento nada de cintura para abajo. ¿Qué pasa? ¿Qué? O vos está arriba, vinde para arriba. O vos está arriba, sempre está arriba. Arriba, baixo, a burguesía, o proletariado, a clase media, a clase baixa. Todo está aí. Arriba sempre está vos. Arriba el teatro, do fino, do elegante, do estudiado. Veña, todo está arriba, veña. Vimos, está rozando. Arriba está vos, eh. Benvidas, estou moi agradecida pola vosa presenza hoxe aquí. Eu son a maior de 4 irmáns, a muller maior dos 4 irmáns. Eles son Eteocles, Polinice, Antígona, que seguro que xa a coñecen, e máis eu, Ismene. Hoxe estou aquí. Estamos aquí para que sexan testemunhas, partícipes
dun momento na miña vida. Por qué? Pois porque necesito iso que necesitamos todas as persoas. E porque seguro que de Antígona, a miña irmá, seguro que saben moitas cousas, pero de mí. De mí non saben nada. Antes, poñereinos en situación. E Teocles e Polinice, os meus irmáns, matáronse na batalla un ao outro pola sucesión do trono de Tebas. Non están. Por iso, agora, que levo o mandato da cidade é Creonte, o rei, o meu tío, irmán de miña nai, Iocasta, casada con Edipo, o meu pai, pero que a súa vez tamén é fillo dele. Complicado. Ben, pero iso é outra lei. Vayamos o que agora nos atinxe. Logo desta irremediable traxedia polas ansias de poder, Creonte, o rei, permitiu que se lle realizasen actos fúnebres a Eteocles na súa viaxe cara ao Hades, lugar onde vamos mortos. Pola contra, Polinice, tamén irmán, está sen sepultura, e o seu corpo é presa de corvos e falcóns. Calquera cidadán que se atreva a renderlle homenaxe a Polinice será castigado coa morte, tal e como dictan as leis. Antígona, a miña irmá, pediume que, sendo ela sabedora das leis, infringíndoas, e polo tanto rebelándonos contra o rei Creonte, o noso tío, pregoume que non as dúas enterrásemos o noso irmán. Pero eu non quero. Levo a noite toda sen dormir. E agora mesmo acabamos de ter unha forte discusión. Unha de tantas. Pero ela, malia ser a pequena, humillou-me, desprezou-me e, cruelmente, vaite deitar, senón mañá non estarás tan fermosa como sempre, cando abro día. ¡Retírate! Que non volvemos ser nenas outra vez. Cando non éramos quen de dormir, ti collías un tirabuzón do meu pelo, enredando entre os teus dedos finiños como agullas de tecer. Facías que quedásemos as dúas dormidas. E agora, por que tens que pensalo todo tanto? Ata chegar a este desasosego tan insoportable. Pensa un pouco en mí, miña irmá. Que cando te anoxabas, turrabas ben forte del. Ata que eu choraba bagas de pementa pola dor. Mas ti seducíasme co teu sorriso de pícara. Eu naceu nena, e nena é delgada, delicada,
paese adoberano. E figlia, netta, sobrina, irmana, amica, nana, orfa, mujer, e viva la noite. Vive timidamente sola, agochándose la inmensidad de lo mundo que abafa, que oprime. Pero a su voz es a los debuchos animados, una canción aprendida y alegre que disimula su ánimo. A mirada céntrase, ante o querer arrotado que sente por las personas que ama, como o trono agresivo de una tormenta habanera. Eu berro a su aperta espontánea. Ela de cando en vez, escoito, e xer. Eu choro agradecida. O fume do cigarro é a elegancia de hoxe, que foi noutrora a agonía dun tempo pasado, e este tempo, por momentos sobrevive nas súas accións de espía rusa. Eu admiro, endexo, coa inocencia das nenas que non saben o que é o perigo. Pouso no seu peito de sororidade, pecho os ollos e soño que o paraíso é a piscina dun hotel onde non as dúas Barbies italianas, acochándonos das miradas indiscretas dos paparazzi, alimentámonos só de mojitos de limón. É amor. ¿Quieres luego enterrar a vuestro irmán? ¡Oh, my God! ¡A Polinice, irmán! ¡Qué palabra bien grande para él! Ni tan sequera había saber dos nosos nomes. Él es, os que ansían o poder, ni os tronos senten, só o brillar das armas na batalla, é o que rexe o seu impulso. E ti, sucumbindo que propós, non faz máis que alimentar ese arroxar violento que na terra. Queres enchouparte de dor e afundirte con el nos infernos. Deixadme soa. Ese vou contigo. Ese camiñar cara. Molas dúas. Apresadas de vergonza polos pés. Dirixíndonos cara. E o povo todo, cada un deles, con cada súa mirada, babexante e fachendosa, rindo de nós, aí van as irmás da traizón, fillas da mentira, con sangue máis desleal que o veleno das cobras. Tía Maricel, querendo agarrarnos das mans. E nin tocarnos poderemos. E os gardas, regando a súa autoridade bovina polas nosas caras. Non las dúas, querendo morrer dun suspiro por este trono maldito dun destino fatal acordado polos medios. Thank you.
Abismo de la contrariedad.
que mastiga salivando poder ansiado. Llora rabioso, como cando un neno entende, pero non asume o seu castigo. E mareas, co teu ego falar, a quen esposado escoita anulando a súa voz. El o pavo regaina, que estende o seu precioso abano de penas ante o éxito roubado. E medras inmediato, como cando Alicia bebe a pócema equivocada, e as túas pernas son columnas gregas, e os teus hombros garras de falcón. E aí, onde como un rei, te diriges dende o palco os teus súbditos, e cun discurso inventado de condescendencia, fasnos creer que somos o teu povo, e que che debemos sumisión e cortesía. Pode ser o peluxe amarelo que baixo todas as noites do estante do meu cuarto para rolalo xunto a mí. Ou un animal feroz, anoxado e caprichoso, que imitando a comunión dos exércitos todos do mundo occidental pretende exterminar a raza humana. Así é. Que ignore o meu latexar embravecido, a carraxe e o pranto que sinto por todos vos que non estades. Guiárame logo a razón. E pode que así, o vento, a auga, o lume e a nai terra axuden a que vivamos baixo a sombra do sosego e o xuízo natural da razón humana. Sei que existe. Debo, pois, realizar unha grande empresa, facerlle entender a miña irmá Electra que ese pranto de agonía constante é o que unha vez chegado existo a Micenas, tal e como fun informada, será o que aleve os adentros dunha cova sen luz. Clitemnestra, a miña nai, pediume que lle fixera libacións o meu pai, asasinado por orde dela mesma a mans de Existo. Ela seica tivo un terror nocturno. En este pesadelo aparecía Agamenón o meu pai co seu cetro arrebatado e transformou a Micenas nun lugar sumido na miseria. Pero Electra e máis eu, que non comungamos co que a nosa nai dispón, artellamos as nosas propias ligacións. E velaquí está a miña ofrenda. De ti aprendí a bañarme na derradeira raya de luz do mar. Que os contos van do polo norte, o polo sur e viceversa. Que moi
bailar una cumbia o chinché que jugar a baloncesto. Porque nos no somos de deporte. ¿A qué fala un país? Que se aprende en apuros. E os plátanos, por la noche, caen de punta o estómago. Pero a sopa, cuando máis sabe después de xantar. Una vez, como a Romeo, chamaches por min desde o baixo da escalera, e enfrontacheste a cariátide da miña boa para pedirle que me deixara marchar canda ti a xogar un campeonato de loca. Aprendichesme que o amor é incontable, pero eu demostreicho contando todos los yogures Larsa de vainilla que venía conmigo. Sobre todo, quixen ser como a ti, para creer en mí mesma contra toda adversidad. Mas hoxe, ainda non o logré. Pero o que sí sé é que aqueles os que debecen polo poder, esa ansia inconmensurable e demostrablemente letal. Unha vara de chumbo e estaño na hipófise do corazón. Cicatriz que non ten cura. Todos estes anos. Sí.
tivete sorte, muchacho. Resulta que ese otro día venceu a saca do lixo e aí estaban todos esos insultos por ahí, podres. Eu, inocente de mí, crin que os perdera. Pasa cada cousa, tu has de ver. Así que mañana es miñón va a recibir un paquete na franxa horaria que a mí me dé a gana. Pero tranquilo, que vaya gastos pagos e non vas ter que asinar nada. Podería quedar contigo e darchos en persoa, pero meu sistema nervioso nada máis de catarse enviou un WhatsApp dicindome que non tiña ningún só segundo para ti e que marchaba de vacacións a un país tropical. ¡Riau! Así que mañames miño va a recibir este paquete bomba por correo ordinario, como a ti. Con sorte estuparache nos huevos e caerache a cachos o carallo todo. Vas chorar, xa cho advirto, pero pensa que será un gran logro pro xénero femenino. En especial... ¡Pro xénero femenino! Tampouco é necesario nin que desconxeles nin que lle deas un golpe de calor a ningún dos teus insultos antes de proceder a tragoalos polo teu corpo todo. Xa que a túa colección de agresións cun extra de liortas fallas mantén a túa temperatura de alcohólico maltratador e homosexual arrepentido. Non se hai cousa peor neste mundo que non aceptarse a un mesmo. Tal e como me deixaron frita anos atrás, arroxeinos na alfombra do salón, que, por certo, deixei na feita un divino Cristo. Levei na tinturería a Emperatriz, unha das máis sonadas de todo Vigo. E nada máis entrar pola porta o que me dixeron foi que non pagaba a pena ranxala, xa que as manchas de bile eran imposibles de quitar do tecido. Total, que decidí tirar con ela. Toda unha liberación, muchachos. En canto a mí, xa que me preguntas, decidí sorrirme só a mí mesmo. E as persoas que quero e me respeto, e ti, pájaro, non es unha delas. What's going on? But I'm saying.
together when it'll hold. For a thousand.